gracias, podervos sentar, gracias. Señoras, señores, benvidos só a Voltas co Prato. Estamos a venres, outro venres máis, cociñando na televisión de Galicia e sabedes. O programa no que pasan cousas, o programa na que a xente se queima, corta, pero sempre sai todo riquísimo, espectacular, para chuchar os dedos. Hai moita xente que nos está preguntando por receitas, como a empanada de zamburiñas, de berberechos con cuncha que fixo ante Xulio Mato, que van estar nas nosas redes sociais, en @voltascoprato, por favor, seguídenos, dádenos moito amor, porque imos a subir a sei que queredes comer, que queredes probar, así que aí vai estar. Vamos chamar aos cociñeiros deste venres, recibimos con fortísimo aplauso a Xulio Mato, Merchi Rodal, aplauso para eles. Wow. Casi, bichis que casi digo que fixeches empanada de zamburiñas en vez de berberechos. Sí, ahora de berberechos, ibas a decir. De berberechos. Pero Son primos. De zamburiñas tamén estaría boa. Non desmerecen os berberechos, tampouco. Non, pero estaría boa. Sí, hombre, moi boa. Paso nada. Hombre, ¿no? E de polo tamén está Polo moi boa. tamén está E de boa. polvo tamén. Tamén. A ver, exactamente. E de chipirós. Está moi rica, Espera, levo unha semana sen ver a Merchi Rodal. Como estás, Merchi? Botábate de menos, Queres que che pida matrimonio? Pensei que querías que che pediría matrimonio. Vinte así, bota mamá, buscando un non me anel. vai ben o do anel de compromiso ahora. Que tal, como estás? Moi ben, moi contenta, sí. Estás Moitas haciendo ganas de vir. Moito traballo, como vas? Ben? No, moi ben, sí, Vas- todo organizado, Vas estable? estable. Sí. Factura... No, Factura pasa na que- estabilidad. No, son todos, Estabilidad sabes, alta. ahora no verán, son todos clientes habituais, que xente que tes ganas de ver, que botas de menos, guai. que ves Panoja, todos os panoja. anos, entón vai Qué todo guai. moi ben. Supoño que con ganas de vencer. Sí, Sí, porque venres pasado palmaches. sí. E palmaches contra Xulio, Hai Xulio Mato. días. hai días. Non é habitual, Non é habitual, non? É menos bueno. cunha sobremesa. Claro. Non é pero habitual. Por eso disfruto moito máis esas victorias. Si eres feliz cando Eso é a miña ignorancia, cando cañota. ela o pasa mal, eres feliz. No, ela non pasa mal por perder. No, Pasa lo peor ti. No, a mí non me va. Que non pasa peor perdendo? Ti, Begoña ou Merchi? Non sei. Vamos a decir que... Begoña que non está aquí. Begoña, que non está. No, Begoña tampouco pasa. Vaya, que vai, pero bueno. Veña, vamos cociñar, señoras e señores, a ver que nos trae Margarita de Carral. Hola, boas tardes. Chámame Margarita Veño de Carral. Veño a Voltas co Prato para ver si os cociñeiros me poden facer unhas magdalenas ricas que me gusten. Me gustan unhas magdalenas, pero son moi dulces. Al final acaban sendo moi empalagosas. Igual os cociñeiros me saben facer unhas recetas así ricas, que igual meten algo polo medio, unhas frutitas, noces, frutiños secos, calquer cousa. Bueno, eles sabrán. E despois intentarei eu na casa facela. Mándolle un saludo a todos os que me esteades vendo, tamén á miña familia. Pasadeo moi ben. É un biquiño. Magdalena, un aplauso para Margarita de Carral. Esto es como os grupos, sabes os grupos cando tocan así? Tocan así, co saxo. Sí, Magdalena, xa que vamos facer hoxe nunha Voltas co Prato, outra sobremesa máis, outra sobremesa para poñerlle en bandexa a Merchi Rodal a victoria, pero tamén poñerla nerviosa, porque sabemos que se lle dá ben. estou pensando eu para Margarita vou facer unhas magdalenas especiais. Como se foran unhas mini tortas, así, con recheo de froita, cun corazón de queixo, cunha parte de arriba así crocante. Espero, Margarita, que che gusten e que non sexan moi doces para ti. O sea, vendícheles moi ben, Que tomache? Vendícheles moi ben. Ahora Xulio Mato a ver como vende o que vai facer el. Pois eu vou facer unhas magdalenas aquí. E punto. Vale. Non tiña papel de magdalenas. Entón dixen, que teño? Fun ao súper, collín unha... No, non. Coño unhas vieiras. Tiña Prestaba estas vieiras cheo. que sempre hai que guardarlas, porque sempre sirven para un montón de Non, sirven para todo. cosas. Cascarrascás. Cascarrascás, falsas vieiras. Pos pitillos. Os pitillos non. Cascarrascás, pero para cascarrascás. Cascarrascás. Cascarrascás, as falsas vieiras que xa fixemos neste programa. Correcto. Sí. Entón, neste caso, vamos a utilizar como se fora o molde das magdalenas. Vale, unhas magdalenas moi sinxelas, pero que llevamos meter dentro unha cremiña pastelera mesturada con esta crema de leite, cacao, abelás e azucre. Sí, é o que sigue máis Claro, despois. no, pero é outra. Vale. Entón, vamos a poñelo, vamos a facelo sin trampa, eh? Vamos a refriar rápido esa crema para despois rellenalas con esa crema. Se van quedar como magdalena por riba, non? É por... Por dentro sorpresa. Ostras. Así desas de babarse.
Moi rica, La lanza, moi ricas e moi fácil. Madeleines de Xulio contra as magdalenas especiais que parecen tortas de Merche Rodal. Facemos magdalenas, evidentemente, no voltas co prato, marchamos con Merche Rodal. Veña. Porque tú eres la pastelera del sabor. Sí, que cuando quieres Todo lo haces con amor, que tú eres mi bizcocho, 8. que tú eres mi Veña, va, fora esa música. Vamos ver como se fai isto, Merche Rodal. Vale, por un lado, estas masas de magdalena encántame porque non hai que darlle moitas voltas aos ovos. Van, por un lado, os ingredientes secos, polo tanto, fariña, azúcar e lévedo. Por outro lado, os ingredientes húmidos. Aceite, leite, Ajá, eses a dous mesma ovos. cantidade, non? Sí. Polo que vexo. De aceite do leite. 120 gramos de cada. 2 ovos. É que esta van así de rápido, así de fácil e quedan exquisitas despois. Damos Mesturas? unhas voltas aí, os secos. Outras voltas, os húmidos. Non leva ni... Está dicindo o director que non levas ningún minuto e xa estás montadas a mitad das magdalenas, eh? Moi ben. Botamos os húmidos sobre os secos. Bueno. Que maneira de traballar. Remexemos. Este é o amoado base para calquera magdalena que queiras facer. Pois un aplauso para Merche porque o merece, ó. Un aplauso para Merche porque o merece. Depois a xente dice, que non me boto á pastelería porque non teño tempo. Mentira. Mira, nada. Mentira. O que será ser vago como a min, pero tempo tes. ¿No? Home, claro. Esto, Claro. mira, estas, o sea, sí que hai outras magdalenas máis clásicas que sí que bates aí os ovos co azúcar e quedan espectaculares tamén, pero un día que queres unhas magdalenas rápidas, estas son a mellor opción. Qué rico. Qué rico. É que lle imos a poñer ademais a estas, porque Margarita dicía que quería algo de froita ou froitos secos dentro do amoado. Estamos no tempo dos, como se chaman estes? A ver, ameixas fatóns ou collóns de fraile. Fatóns, está ben. É verdade, non é broma. Pero, Fatóns parece Sí, unha sí, boa sí. idea. por favor, que nos chama xente, isto, 881365536, chamádenos porque queremos saber como lle chamades a este tipo de ameixa, vale, que ten forma Pregúntalle de... ao público. Claro, ten nome de testículo de fraile, collón de fraile ou de calquer testículo, fatón ou ameixa, o sea, por favor, queremos saber os nomes, fatón, ameixa, collón de fraile, o que sexa, vale? Seguramente hai máis por toda Galicia. Si que teño un pouco forma de... verdad? Tamén quedarían estas magdalenas exquisitas con arandos, ou con frambuesas, ou con mazá. Para ti mira unha ameixeira con todo isto colgando, eh? Todos así colgando da ameixeira. Hai que aproveitar a froita da época. Está boísima, eh? Uf. Están A min é boísimas. das froitas que máis me gusta do verán, a ameixa. A min tamén. Moi Moi rico. a amarela. Bueno, Pois pois venga. eso, moitas opcións, incluso con froitos secos. Pero nós o que imos facer hoxe os froitos secos, meterllos na parte de arriba. Ole. Vale? Pois veña, deixamos aquí a Merchi Rodal cos fatóns e imos co faltón. Por eso me faltó, É o faltón. Por qué? Porque me dá gana. Ah, bueno. Non queres ser? Vale, ti como Prefieres ser son. non, prefieres ser o collón de fraile. Prefiero ser fraile. Vale, veña, Jules, como se fan as túas magdalenas? No, de momento estou facendo a crema. Como se fai a túa crema? Porque eu necesito empezar pola crema para que me... Para que che As refríe. mías vanse super rápido. En 15 minutos de forno vamos a ter. Entón, mentras nos refría a crema, facemos as magdalenas. Mira, medio litro de leite. Para a crema medio litro pasteleira. Non. Sí, medio litro de leite non. Un poquinho menos que separamos aquí unha pouca, vale? 2 xemas de ovo e azúcar, como nos guste, como a convidada quere pouco azúcar, eu gardeime un pouco aquí, que non lle botei, vale? Vale. Podemos ir botar, eso vai ao gusto. Mira, ahora que empeza a ferver, vamos ir botar a maicena disolta en leite, non lle vamos botar toda, vamos a ir vendo como queda. Vale, para que vaya collendo o corpo aí. porque vai- Eso é. Mira, xa empeza a coller, ves? Xa está. Xa está. Levanta a Xa está. ferver e xa espesas. Xa, sí, tan pronto levanta a ferver, mira, xa temos, Xa ves? está, eh? E ahora que vamos a facer? Vamos a botar aquí unhas culleradas Aí, de crema, de crema cacao. de leite, cacao, abelás e azúcar. Aí, sin miedo, ¿no? Aí está. Par delas. Buah. Bótalle un pouco máis. Queres probar? No, é moito agochado. Pero, buf, Claro, esto mira, que non se leva nada, non leva nada de tempo isto. Canto levamos? Un minuto e medio? sí, por aí. Pois por aí. Entón, mira, esto ahora vamos a tirar aí, que nos arrefríe. Buah, que ben. Pule ben, Mira, traemos para aquí. Isto vai ser o recheo, das súas Eso vai ser o magdalenas. recheo das magdalenas, Moi mal ten que quedar as magdalenas para que non quede ben con este recheo, Sí. Entón, ahora,
Aquí, temos unha lingua. Isto ten que ver a convidada, Home, claro. Chamámola, veña. Sí. Vamos recibir, señoras e señores, cun fortísimo aplauso a nosa convidada do día de hoxe, deste venres da Volta co Prato, que pase, por favor, Margarita de Carral. Un aplauso para ela. Hola. ¿Qué Hola, tal? Margarita, ¿qué tal? Benvida. Muy bien, aquí ¿Cómo estamos. estás? Estou de maravilla. Traes unha camiseta da Costa Azul. E logo, Oh, que bonita, xa que non fun, Que bonita. trae a camiseta. Mira, pois vouche... Vasme a regalar un viaxe a Podía Costa ser, Azul. podía ser. Pero mira, son, o sea, a camiseta de la France. Sí. Como as Madeleines de Xulio Mato. Ah, Sí, sí, mira, eu é sí que que eu fun. xa Eu sabía sí que que... fun, Estuveche na Costa Azul. Ves, Fun ano pasado, de Bonita, vacacións. Moi bonita. A ver, arrímate para allá. Entonces, para a próxima... Nada que ver ca Costa da Morte, pero Nah, bueno, imposible, tamén, imposible. Bueno, tamén. non Moito se pijerío. supera eso. Hai moito pijerío. Pero é bonito, eh? Vale. Bueno, mira, eu fixen o recheo. Vale? Moi Fixen unha ben. crema pastelera, botámoslle un par de culleres de crema desta de cacao, vale? Podemos botar cacao seco, tal, e botelle menos azúcar do que debía, polo que dixeche no vídeo, Me vale? parece moi ben. Entón, mira, ahora vamos deixar aí que atempere un pouquiño e vamos ir ca miña masa das Co magdalenas. almohado, non? Das Madeleines. Co almohado. Eu boto todo a ito. Vale. Vale. Ti non lle dar voltas á Eu cabeza. non lle dou botas á cabeza. Quedan ben, quedan moi ben. Entón, mira, primeiro vamos a derreter 150 de manteiga que temos aquí. Vale? Porque senón non podía ser a miña receita. Mira, un par de ovos, Se non leva manteiga. leva manteiga. Non leva moitísimo azúcar tampouco esta receita, eh? Mira, ves? Por voucho dicir. Sí. Despois, vale, despois dimo. Voy a botar un pouco menos tamén. Mira, xa van dos mira que guai, poucos menos, que eh? guai. Xa, case son pa diabéticos xa. Casi, casi. Vale. Por certo, se non temos moldes, Se non podes temos facer moldes, como Xulio Manto. aí Ah, tes. mira, as conchiñas. Pois claro. Conchas de as Vieira, vai conchas facer de con Vieira, isto. mira. Con isto vai Que facer... guai. Aquí lle vamos botar un chisquiño de sal, para que non estén tan doces. Vale, Vale. vale. Vamos a botar Sabes o que o estás 40 de leite. facendo moi A guai. rumbo. Mira unha cousa, Margarida, ti gardas as cunchas da Vieira na casa. Uf, eu que sei as que teño. Sí. Eso gardas Están ali en todas as tocando, casas. nunha bolsa ali. Porque non as usas. É raro, porque resulta que ahora a vieiras dáseis por comelas en cazoliñas de barro. claro. Porque caben máis, llevan máis. Claro. Non En que- queren en que a esto. comen? Non quer. Isto molesta. Esto no, Isto molesta. es pequeño. Claro. Dime, es pequeño. Pero en que a comen? En que dixo que a comen? En cazolas de barro. de barro. Ah, carai, claro. Metidas porque al horno. Así comen claro. máis vieiras, Ah, claro. claro, por iso digo. Porque Claro. pensas que o Chama de pan- parvo, claro. Mientras eran pequenos, pues Pero eso que somos netos. Non teño, por Dios, pero ti me pensei- mi dicía- cara de no, abuela. pero pensei, dixen eu, ao mellor dixo, ben bien os netos, dixo, cando eran pequenos, dixen eu, bótense ali. Na miña casa, mentras En a xente xeral, era na casa. pequena, era pequena. Pero ahora ahora parece creceron. unha idea espectacular. Sí, Sí, sí. encanta. Pero tamén é moito máis caro, porque xa non é unha ou dúas por persoa. No, Xa, pero para Nadal parece É unha boa. por persona. Ai, sí? Sí, porque resulta que ti metes ali, anches ben e xa está, é unha O sea, cazola. ti trampes igual. É igual. Vale. pero ti fai o mismo recheo e todo. Máis xunxe. Ah, vale. Que máis Bueno, dá. entón Vale, entón veña, Xules. Bueno, xa non é unha ou dúas cebolas. Son moito catro. máis. Pero cebolas teño na leira. Ai, bueno, Non hai bueno, problema, mira. todo caixa na leira. Bueno, todo que xa na leira é que xa chala. Que lle falta ao amoado? Bueno, mira, Xulio? a fariña, vamos a botar a fariña e vamos a botar despois, que tan pronto derreta, esta manteiga. Vale? Son 150 de fariña e 150 de manteiga. Moi ben. Agora, mesturar, quitar os grumos, rellenamos e po forno. Pois vamos a abandonar, mientras tanto, Xulio Mato, Moi ben. vamos ir con Merche Rodal. Vente por aquí, Margarita, por Moi favor. bien. Vamos ver a idea que ten Merche para ti. Vouche facer unhas mini tortas. Vini. Ah, Porque van a ser como magdalenas, pero van a levar... Estas magdalenas levan, púsenlle as ameixas, esas picadiñas, eso está moi Como lle fatóns. chamas ti eso? Digo cho como yo chamo. Sí. Cojones de fraile. Ves? Ves? Pois un aplauso para ela. Porque despois... No, isto non é broma. No. Porque despois lin por aí. No, que mal falado que na televisión No, dixeche non sei que non sei canto. Como se chama eso? Collón de fraile. Punto. Sí. Acabouse. Eu chamo así, teños na horta. Que sí, que sí. Cólleme ali uns collos de fraile, Claro, dai o meu sí. home correndo collar. Veña, Merche, Pois eu fixen contenos. chamasa e botelle un pouquiño desas ameixas, que podrían ser arandos, frambuesas, mazá, tamén quedaría espectacular. Pero como estamos en tempada Ahora dos collós de fraile, Qué guai. pero tamén vamos a facerlle un recheo de queixo. Un pouquiño de queixo crema, un pouquiño de azucre e un chisquiño de nada de vainilla. Isto vamos a meterlle no medio tamén. E despois tapamos con outro pouquiño de amoado. E para que quede así crocantiño por dentro e teña os froitos secos que tamén pedías, temos aí muesli, un pouquiño de azúcar moreno e un pouquiño de manteiga. E iso vai a ir por riba. Correcto. Entón vai a ser como unha mini tarta nunha magdalena.
Que tamén leva pouco azúcar, como podes Tamén. comprobar. Sí, intentei non botar Tamén é moito para azúcar. diabéticos. Sí. Os dous fixeron as receitas moi para diabéticos, verdad? Sí. Pensaron en ti os dous, a verdad? Bueno, un pouquiño sí. Pouquiño, sí. Foron reducindo aí Claro, pensando- un poquito de todo. E como faz agora para rencher aí, como faz? Mira, poño. Se tes unha manga, ben, se non con 2 culleradas, poñeríamos aí unha culleradiña desta Sí. masa de queixo en cada magdalena, vale? Mira. Poñémoslle así un pouquiño, un corazón no medio. Aí. Ah, que fácil, claro, por yo así un pouco Así no vais medio. máis rápido, pois, Vale, senón con 2 culleradas, con 2 culleres pequenas tamén. E agora tapamos un pouquiño para que non se mire nada. Para que así, cando comas a magdalena, no medio atopes ese corazón de queixo. Guai. Que ben. Pasa que na miña casa terían que ser máis grandes, con máis vieiras. Leva moita cousa xa, porque tes a masa coa froita, o recheo de Claro, son crema. como mini tartiñas. Sí. Guai. Que se non lle queres facer o recheo de queixo, quedan espectaculares. Se non lle queres poñer o crumble por riba, tamén. O sea, isto é como un día de festa. Sí, metes un bocado e atopas de todo aí. Claro. Está guai. Está moi guai, a verdade que sí. E agora, por riba, vamos a facer todo xunto a manteiga, que está blandiña, o azúcar moreno. É o máis. Este é o muesli, que venden así xa feito, que este ten pois, algún fruto seco, algún cachiño Bebida de de chocolate, chocolate. ás veces, sí. Traballamos coas mans e adornamos por riba. Pois vamos preguntar a Margarita de Carral cal das dúas levaría para a súa casa, se tivese que escoller, para facerlle a toda esa xente que quere as vieiras na cazola de barro. Mira, si tuviera que levar así sin probar, seguramente estas, porque levan esa frutita que me encanta, pero sin probar. Ahora, Pois hai que probar, Cando claro. probe, Pero Pois, cando probes, igual determinarás. Cambio, igual cambio, porque aí Xulio botoulle moi pouco azúcar a todo. Eso é verdade. Pensou en ti. Casi non ten. Ves, casi non Casi ten, non ten. exacto. Pensou en mí. E yo agradecer. Sí, Vale, vou che pedir que vayas a hacer unos sufridores, despois chamámoste, vale? Muy ben, Un aplauso venga. para Margarita, que está con nós no Voltas co Prato, a Televisión de Galicia. Hoxe, señoras e señores, cociñamos pequenos pecados aos que aquí chamámoslle magdalenas. Estamos case seguros de que este é un invento francés e moitos libros lle atribúen o mérito a Madeleine Pommier, unha rapaza que seica lles ofrecía aos peregrinos que pasaban pola zona. Sexa certo ou non, as magdalenas non tardaron en cruzar os Pirineos e facerse famosas. As nosas favoritas durante moitos anos foron as que lle chaman de aceite, co seu copete alto coberto de azúcar con recendo a canela, limón ou laranxa. As de toda a vida, vaya. Pero agora o mundo é outro, e nas redes apareceron miles de receitas novas, unha parentela con nomes fantasiosos e acabados aínda máis sorprendentes. A nosa recomendación, probade sempre e cociñalas na casa, A diferencia é espectacular. E se non tedes receitas, aquí vos deixamos as nosas. Xa veredes que deleite cando as molledes no leite. Falamos, como sempre, señoras e señores, en @voltascoprato, porque aí temos todo o amor preparado para vos. Imos con Xulio Mato, veña. Eu abro o forno e eu meto e tira pá, meto e tira pá, meto e tira pá. Eu abro o forno e eu meto e tira pá, meto e tira pá. Que prazer que aquilo dá. A ver, ó. Eu abro o forno Ata limpas, Párelle, Jaime, párelle aí. Ata limpa, ten tempo ata limpar este home. Bueno, repasamos. Repasamos. Masa das magdalenas, recheo fantabuloso Fantabuloso. e os nosos vieiras á galega. Moi ben. Aproveitamos, vale? Mira, este é un truco que me dou un merche, Ven por por aquí, certo, Merche. para que non se nos peguen. Va. Unteinas con manteiga, vamos a botar un pouquiño de azúcar, Uf. moi pouquiño de azúcar. Mira, moi pouquiño de azúcar, o que facemos é metemos así un toque. Truco larpeiro de Merche Rodal, No, que é é para manteiga e é para azúcar. que non se pegue, para que non É se para que non pegue. se- porque Mira, senón sacudímoslo despois e non quedan podes desmontar. catro areas, vai Claro, dar quedan unha. 4 areas. Ahora, dámoslle así suaviño. Nada. Despaciño, que estas cosas hai que facelas despaciño para non poñer todo perdido de azúcar, eh? Sí. Que? Claro que pouco azúcar. Pouco azúcar, que non ten case azúcar. Vale. Lástima unha báscula de precisión para saber o azúcar, porque a outra non detecta. Todo eso, pois mira, dámoslle así. Temos o forno precalentado a 180 graus, vale? E despois, cando metamos as magdalenas, vámonos baixar a 170 aproximadamente. Estaba pensando eu que por poder
podíalo facer tamén na cuncha dunha zamburiña, pero era moi Claro, entón xa serían desas que che poñen po café. Eso, pequeniño. Entón, mira, collemos unha culler, axudámonos ca outra e vamos botando, pues como se estiveramos botando o almohado dentro dun molde. Sin pasarnos, porque, claro, ten lévedo, isto vai medrar. Claro. E o Vale, non son recheo, igual, claro, como lle botas o recheo? Eso teño que dicir despois. Vale, perdón. Mira, que decía que os moldes das magdalenas son todos do mesmo tamaño. Neste caso, cada cuncha é dunha nai, vale? Son diferentes. Entón, as máis pequenas, antes, cando fomos mirar se estaban as da maxia, as máis pequenas hai que quitalas un poquinho. Non se botou nada fora, pero hai que quitalas un poquinho antes para que non se nos sequen. Entón, un truco para isto, ordenalas por tamaños. As máis grandes xuntas e as máis pequenas, pues, que sexan máis doadas de sacar. Claro, que as magdalenas levan pouco faceles, que 8, 10 minutos. Depende do tamaño da magdalena. Poden estas levar 15, hasta casta. Estas 15. Sí. As Esta miñas van a leva levar 15, 25, 25 as túas? Sí. Claro, as señores magdalenas, as túas que lle pasa as túas magdalenas? Pois que se son máis grandes, levan máis cantidade precisa, máis tempo no forno. Claro. Me cagan as magdalenas, Ves, o tempo que non pasa a chiquilla. Veña, vamos. Veña, vamos. Ahora, Entón, as 15 túas minutiños, 15. 15 minutiños. E a temperatura? Temos precalentado a 180, baixamos a 170, vale? Vale. Baixamos a máis 10 gradiños, 15 minutiños e nos marchamos con Marc Rodal. Sí, Porque tú eres la pastelera del sabor. del sabor. Sí, que cuando quieres todo lo haces con amor. Lo hace con amor, sí. Os mellores pastéis da historia de Galicia nas mans de Merche Rodal. Mira, mira, mira. Bótalle aí o muesli que me Abundante. encanta, Que Que leva muesli, manteiga, non? Botaches... azúcar moreno. Joder, vaya mistura, 60 de azúcar, 60 de manteiga. Vaya Media cunquiña así de muesli, que este leva un poquinho de chocolate negro. Fíxome gracia que lle dixestes á convidada que levaba pouco azúcar, pero cada ingrediente que lle botades vai con azúcar. Sabes, cada cousa dis, non, isto con azúcar. Pouco azúcar, pero con azúcar. Este moado con azúcar. Pouco, pero azúcar. E a repostería é así. Claro, a repostería é así. Pero mira, se É o as diabético fas... xa. A ver, aténdeme unha cousa. Perdón. Se fas as magdalenas normales e non lle botas nin o corazón de queixo, nin o crumble por riba, xa tes unhas magdalenas con pouco azúcar. É que nas chapa. Están boísimas. Sí. Móllalas no leite. Están boísimas, Móllalas no están leite. boísimas. Sí. Isto é como poñela de festa, cando te maquillas, te pos un vestido bonito. Vale, vale. Mollar no leite que de leite, como o título do programa. A mí encanta. 25 minutos a 180 graus. Vale. 25 minutos a 180 graus. Non miredes que non está apagado. Estaba quente, acaba de apagarse agora. Non queima isto. E agora 25 minutos. teño unha salsiña aí que vou Pa facer? facer. Bueno, teño unha marmelada. Vale. Que lle vou a poñer un pouquiño de zumo de laranxa para facela así máis liquidiña e poder poñerlle por riba un pouquiño. Joder, Merchi. Que? É que... Sempre tes o as para matalo, Esta é a Teresa. colonia que botas ao final. Sempre tes o as para matalo, Teresa. É unha cousa, en plan, bótalle 27 millóns de cousas ás súas magdalenas e ahora inde por riba... Más... Más azúcar. Ai, Merchi Rodal. Que? Un poquiño así de zumo de laranxa. Margarita de Carral Valle... A ver, hai dúas opcións. Dime. Margarita. Hai dúas opcións, ou matala do justo ou do prazer. Ou do azúcar, quero dicir. Non hai máis. Non hai máis. Margarita, todo ben, non? Quero dicir, non che vai pasar nada, non? Porque como un pouco... Porque me estou empezando a preocupar, xa. Entón vas a estar ben, todo ben. Estamos en tempo de formigas, Meca. Ai, pobre Margarita. Listo. Xa está. Vamos a aproveitar, xa que lle preguntamos a Margarita, vamos a preguntar tamén a Jaime, que a min gusta meter a Jaime nestes bretes. Jaime, que tal? Moi ben, estás? moi ben. Papá ou mamá? Oxe, papá, Oxe, Xulio. Sí. Qué bonito, Jaime. É que o recheo ese tan tan boa pinta. Espera. Pero por que oxe Xulio? Polo recheo. Home, claro. Polo recheo. Home. O neno, gusta de É chocolate. que aquí non fan falta... A un justo de chocolate. Mermelada, verdad, Jaime? Claro. Mermeladas. Prefires eso que as... Que os coñóns de fraile, sí. Que os fatóns, verdad? Sí. Que os coñóns de Home, fraile. claro. Vai.
Vale, pues nada, vai pensando unha musiquiña para cando saque Xulio do forno as cousas, vale? Veña, perfecto. Veña. Teño que sacala xa. Vamos aí. Veña, vamos aí. Dalle, Jaime, que vamos. Aí está, Canto tempo pasou? 15 minutos. 15 minutos, 170. 15 minutos de cocción. Deixámolas a refriar, vale? Vale, estas xa están frías. Open. Sí, claro. Tan frías, porque senón non podría facer isto. Aquí estamos. Aí está. Tachán, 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 No, tachán no, isto é o que merece Xulio Mato. Claro. Para Mira. esas cunches de vieira. Gracias a esa manteiga, ese azúcar, Wow. ¿ves? Oh, No se nos pegan. Vamos a sacar. Madeleines, Aí está. E Madeleine. Madeleine. Madeleines de Saidres. Oh. Saidrelens. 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 Aí está. É unha pena que non se note un poquinho máis. Esta vieira debía ser francesa, que se nota menos a... Bueno, pero aí temos, vale? Entón, agora que facemos? Isto, guardámolo para outra vez. Sí. A ver, unha vez que foi sobremesa pode volver ser vieira. Pues A cuncha. se lavar ben, sí. Vale. Claro, se lavar ben, sí. Digo para sabelo, Qué Entón, mira, bonitas. vamos a rellenar por este lado, vale? Que é un pouco menos feo. Entón, que facemos? Collemos cun chisme destes de abrir ostras e vieiras e bivalvos, facemos así uns buratiños, e aí é onde llevamos Que é onde... a endiñar. Isto donde debería estar un gañas- poquinho máis frío. Donde gañas a Jaime. Aí é onde metemos Aí está. un poquinho por aí. Sin medo, sin medo. No, sin medo, dame medo que me rebente. Non se reventou. Así, Bueno, por sí, diante. un poquinho reventou. Reventou por diante, pero Un pouco. poquinho, pero pouco. E volvemos a repetir. Curamos. A este, como é máis grande, vamos a facer 4, vale? Sí. Jaime, como ves? Jaime que lle poñan moitos buratos. Mira como ve. Mira Jaime. Jaime está ahora mesmo. Eu estaba pensando no mismo, Jaime. Sí. Isto é mellor que... É mellor que madrugar para ir traballar, cañotas? Que Sí. ti que dis? Comer un pouco desto é mellor, sí. Moi ben, moi ben, moi ben. E despois, Estamos eu encantando. pensaba lle botar unha nevarada, pero non sei... Pasou un amigo mesmo. Que non hai. Pois non lle vamos a botar Non hai nevarada para botar. Eu voulle poñer unha... Esta que está máis gorda. Aí, sin nevarada. E estas vamos a nevarada. poñer unha poquinha, vale? Bueno, moi ben. Está casi para aplauso, pero ainda non cho vou dar. Quero No, preguntar a no. Merche se están ou non están xa... Imos ver? Imos ver. Vou levar xa isto comigo. Ja. Magdalena. A ver. Vale. Buah, vaya bomba máis chula, Están aí. O crumble que vai facer que este crocantiño. O recheo de queixo. Moi motivado estaba Xulio Mato coas súas cunchas de vieira, pero isto tamén... Sigo motivado, Mira que Isto bonita, é non como sei. Quedan preciosos, o sea, ademais, se recheas ben a magdalena e despois fai ese copete que medio sai polos lados, co crumble por riba que queda crocante, o comer queda Vale, pois veña, quedes aquí, vou ir co público do Vale. Voltas co Prato. Vamos para lá. Vou fazer unha cousa, vou meterme por aquí arriba, vou me meter... A ver, vou intentar por aquí, a ver. Porque temos aquí unha rapaza, a ver se podemos ver. Hola, Daniela. Hola. Que tal, como estás? Ben. Quero, antes de nada, que me dixas cal che pinta mellor. O de Xulio. O de Xulio. Polo recheo, claro, ti como Jaime, non? Sí. Sí. Eres chocolateira, como a mí. Sí. Vale, despois damos a prova, vale? Veña, gracias por estar con nós. Vale. Un aplauso para Daniela. Vamos con Margarita. A ver. Margarita, sí que ten sorte, porque Margarita vai ser a que prove as dúas e que diga «Jaja!». Vou cambiar. Xa vou a tomar Sí. cousas dulces, creo. Mira, estamos vendo aí as dúas. Claro, é que a de Merchi, a de Xulio por unha banda, a de Merchi, eu non sei, eu tería... Ai, a de Merchi ten moi boa pinta. Sí, verdad. A de Xulio tamén. Sí. E quitoulle azúcar, Está lle botando... Sí, pero está lle botando ahora. No, pero ese como é así molido, non... Claro, non afecta é igual, claro. No, non se nota tanto. Non se nota tanto, sí. Eu que sei. Vai ser complicado, Vai ser un día... Pero eu creo que... Porque as de Merche, esa mermelada, non sei se non sería de mora, se a min tamén me encanta. Ai... Entonces, non sei... Estás agarrando o brazo do justo, Non así. sei, eu. Bueno, a ver que pasa. Estas receitas, evidentemente, tamén estarán nas redes do programa para que as poidades facer nestes días. Ademais, estamos ainda no mes de agosto, así que tedes tempo antes de que volvan os cativos, incluso ás clases, para facelo con eles e para eles. Vamos ver o de Xulio.
Vamos. Veña, vamos a dar un aplauso lo a dices. Margarita e imos con Xulio Mato. Tira bola. Gracias. Teña túa sin azúcar, eh? Aí ganache puntos, eh? Home, claro. Sí, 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 sí. No, non lle podo facer isto a Margarita. Buah. eso. Claro, Margarita. E aquí temos estas outras que Sí. son pa foto. Guai, guai. Pa foto están genial. E nada, pois esa toa pa ti. Pero esa Pois- seguro que me gusta máis cada foto. Señores e señores, vou pedir un super aplauso para Xulio Mato e as súas magdalenas en puncha. Madeleine francesa, moi ben. En honor a Madeleine. Madeleine Saidrense. Saedrense. Saint-Étienne. Vamos con... De Bagadaus. De Bagadaus. Vamos con Merche Rodal. Buf. Listo, Margarita. Problemas no paraíso aquí. Para ti, mira, tamén o mesmo que Oh, Xulio. En pero vez de bueno. botarlle o azúcar por riba, botello por baixo. E agora sí que xa me poñedes. botollo. Pero só para adornar. Téñome que saltar a parte de abaixo, non? Coller solo de arriba. Claro, botello no plato solo. Bueno, moi Solo toca ben, moi plato. ben. Estamos dous Moi picados. Estás Moi bonitas. poñendo moi difícil. Sí, estamos dous picados, os dous queren gañar. Mi madre. Vou pedir Vamos tamén a un ver. super aplauso para Merche Rodal. A deusa das tortas da sobremesa do Voltas co Prato. E chegou o momento, Margarita, porque neste momento tens que ir probar. Vale. Vamos para lá. Vamos. Aí ao cabeceiro da mesa. Margarita, por favor. Aló. Uf. Que complicado, eh. Que vamos. E voume agarrar a esta mesa, vou comer todas as que sobran, A ver, en realidade, o que se trata deste programa, o importante deste programa, É que teña... participar. No, é que o teña difícil, ela. Home, Que o claro. pase É mal. verdade, que te costa. Que o pase mal, claro, decidir. para que a xente... Teño que dicir á xente que é difícil. Si fose salado non tendría tanto. Así de verdade vos aseguro que o vou ter complicado. Pero vou empezar, non sei por No, cando queires, E por onde Ti que cando Teño queires. toda a tarde. No. Sí, está aí o pack ao lado, vale? Centro de saúde está aí ao Hai lado. recheo, pois coño con recheo. Imos ir a Xove repartir cartiños a ver se temos a sorte de falar con alguén. Espectacular. Corta pola mitad. Esperanza, que tal? Boa tarde. Non chego. Hola, buenas tardes. Que tal? Como estás? Bien, muy Ben, bien. bueno. Canto de larpeira és ti? Moito, Moito canto é. moito, o 100%. O 100%. Pero, eres máis de chocolate, non sei, ou de doce de leite, de que estilo de larpeira és ti? Chocolate, chocolate. Home, Chocolate. é a larpeira de verdad. É larpeira de verdade, A manga pastelera, o sea, a crema pastelera, que tal te levas con ela? Bueno, vai indo, pero Vai indo. a vez sabe mellor o chocolate. Pois mira, nós hoxe estamos facendo aquí magdalenas no programa e hai unhas que están recheas de chocolate. E crema pasteleira. Acabo de ver o recheo de Merchi, ten unha pintaza. Sí, o recheo de Merchi ten boa pinta. Así que por aí van ir os tiros, por aí vai ir a pregunta do programa, xa sabes, 3 respostas, só unha é correcta. Vamos coa pregunta. Atención, para a esperanza de Xove. Cal é a orixe das magdalenas? A. O Pino. B. Pamplona. Ou C. La France. La France é Francia. Sí, será Francia. Espera, será Francia? Non será Francia? Resolvemos. É Francia, claro, que vai ser, é Francia. Ulala. É Francia, claro que sí. Podía ser o Pino tamén. Esperanza, mandamosche un bico enorme. Xa sabemos que Xove está lonxe de Ordes, pero cando queiras, podes vir aquí, estás convidada, vale? Pois moitas gracias. Nada, un bico enorme, parabéns polos 50 euros. Igualmente, Hasta para loguiño. todos. Chao. Chao, chao, hasta loguiño, chao, chao. Bueno, pois, Esperanza leva os 50 euriños, Margarita, de Carral, tivo a sorte de probar as dúas magdalenas. Ata antes de probalas era a persoa máis feliz de Galicia. Ahora tamén. Ahora Sí, tamén, pero... ¿no? Feliz estou. Está feliz. Super feliz. Pero Estou está- un pouquiño máis dulce. Claro. Xe che veixo as pupilas dilatadas. Vamos alá. Veña. Margarita de Carral, despois de probar as dúas receitas e poñerte subindo as paredes co azucre, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? A ver, estas, de verdad, están moi boas. Sí que é verdad que si es baixou o azúcar moitísimo, non é a magdalena que eu como por aí, que todo é azúcar. Estas, para min, están, non por nada, pero todo eso que levan aí, esa frutita, eso tal, e hoxe vai ganar. Merchi Rodal, aí está. A das tortas Pero das magdalenas, Si evidentemente. estas
Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co telexornal Serán. Sexan felices, sabémonos o luns con máis receitas. No Voltas co Prato, como sempre, da televisión de Galicia. Chao.